día a todos e a todas de novo. Desde a Alternativa Galega de Esquerda, xa dixéramos no debate toma de consideración desta iniciativa cidadá, desta iniciativa legislativa popular, o 14 de maio de 2013, que saudábamos a súa presenza, a súa chegada a este Parlamento, o achegamento fraterno coa lingua portuguesa e co espazo a lusofonía. Será inevitable, lóxicamente, que despois de tanto debate o 14 de maio de 2013 e o seu traballo pola comisión, pois que nos repitamos un tanto, procuraremos non facelo para non aburriros que xa nos escoitaron. Só avanzaremos que insistimos na idea de que a lusofonía é enriquecemento para Galicia, mas que tamén, tal como afirmábamos na toma en consideración, Galicia pode e debe ser enriquecedora para a lusofonía, que só cumpre a vontade de poñer en marcha os mecanismos precisos, porque no fondo, no imaginario social, están ancorados, debido a anos de absurdas estrategias discursivas, estereotipos e prexuízos sobre Portugal e o espazo da lusofonía, que precisan dunha fonda pedagogía para seren eliminados, e nada mellor que unha administración galega comprometida nesa tarefa de sentirse a gusto na casa común, que dicía Saramago. A nosa concepción, como xa manifestamos, vai máis aló do economicismo. Partimos da necesidade do enfoque convivencial e reiteramos o dito daquela, unha concepción que se fundamente, cando menos, nos seguintes trazos: cultura e afectividade, solidaridade e horizontalidade, pluralismo e participación, comunicación e intercomprensión, diálogo e cooperación, reciprocidade e recoñecemento das identidades. No fondo, unha deconstrución da afirmación do escritor portugués Saramago sobre a comunidade de países de lingua portuguesa, que as definía como un instrumento de superior eficacia para que academos o objetivo fundamental, unha gran comunidade de culturas que, sen prexuízo das súas diversidades e diferenzas, se atoparán reunidas pola voz común e polos novos camiños fraternais. Galicia pode e debe formar parte dese camiño fraternal pensado por Saramago. Mas para iso, tal e como dicíamos na comparecencia do 14 de maio de 2013, para que a lusofonía sexa realmente un espazo aberto, incluso hai que considerar na súa globalidade, deberán cambiarse as leis migratorias. Esas leis de graves consecuencias na fronteira sur do Estado español son as que dan corpo ao paradoxo de que, mentre as culturas das persoas poden compartir un imaginario común, ditas persoas son relegadas do proxecto vital común que é a cidadanía. E en relación con este efeito, hai algo que temos que denunciar, e nada mellor que aproveitar esta ocasión para sermos escoitados, porque trátase dun tema que afecta a lusofonía desde esta concepción global e fraterna que nos referimos máis arriba. O pasado 13 de decembro de 2013 sometíase a votación das ONGDs integradas dentro da Coordinadora Galega da ONGD o terceiro Plan Director de Cooperación Galega 2014-2017. Esas organizacións votaron en contra deste Plan Director, porque, entre outros aspectos que sairán nalgúnha comparecencia futura, un dos motivos que provocou o voto negativo foi a exclusión de países prioritarios como Haití, Guinea-Bissau e Cabo Verde. Eis aí está a contradición que sempre permanece na dereita. A dereita quen de apoiar unha iniciativa para o impulso da lusofonía ao mesmo tempo que reduce, elimina a cooperación ao desenvolvemento de forma prioritaria con países lusófonos, onde Galicia desenvolveu e desenvolve importantes traballos de cooperación. Lembremos que o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade comezou a cooperación bilateral coa Asociación Nacional de Municipios Caboverdianos no ano 2002 e que desde aquela desenvolveronse 33 proxectos de cooperación internacional que tratan temas como habitabilidade, xénero, saúde, educación, a máis de establecer outras relacións culturais e sociais, porque hai que ter en conta a importante presenza da comunidade caboverdiana en Galicia. É desde este enfoque global que hai que considerar a lusofonía, e non, desde logo, dicir sí a unha cousa e non a outra. Nos introducimos na iniciativa inicial unha serie de emendas, 3 emendas de adición que non de modificación dos postulados esgrimidos pola Comisión Promotora.
Tres enmendas que se inscriben na concepción descrita máis arriba e que van máis aló do sendero economicista, que afondan a súa textualidade no recoñecemento mutuo de Galicia e a lusofonía. En concreto, as enmendas número 2 e 3, enmendas ao artigo 2 e ao artigo 3, quero dicir. Ambas enmendas o que fan é establecer unha ponte de reciprocidade entre Galicia e a lusofonía, unha ponte que permita o recoñecemento das artes, os intercambios de experiencias artísticas, audiovisuais, musicais, editoriais, co compromiso das administracións públicas dos dous polos de poñer en marcha mecanismos de divulgación e tamén para derrubar os aínda existentes prexuízos sobre a lingua galega. A nosa enmenda, o artigo 3 solicitaba que os medios de comunicación social divulgaran a lingua galega nos espazos da lusofonía, tal como a lingua portuguesa debe ser achegada á sociedade galega a través dos nosos medios de comunicación social. E finalmente achegábamos unha enmenda a exposición de motivos para introducir precisamente toda esta dimensión cultural que nos pensamos adquire a lusofonía para Galicia. O texto resultante, como se chegou a ese texto resultante? A nos non nos gustou o proceso. É dicir, unha vez que se constituiu a ponencia, que debe deliberar, tratar, acordar ese texto final, digamos, o que chegamos, pois a nos non nos semellou correcto. Dixémolo e criticámolo en comisión e consideramos pertinente facelo ainda hoxe. A comisión promotora da ILP alude ás emendas presentadas polos grupos parlamentarios, Agás Benega, decidiu remitir un parecer aos grupos e iso aconteceu en outubro de 2013. A ponencia só se reuniu de facto dúas veces. A primeira para dicirnos que a comisión promotora ia emitir un parecer e a segunda para ensinarnos xa un texto elaborado xa decidido únicamente polo grupo mayoritario Partido Popular en diálogo coa comisión promotora. Nos entendemos que este proceso non é puramente o que necesita a Cámara. Non puidemos participar na redacción final, simplemente dicir sí ou non. Precisaba de máis deliberación, de máis debate, de confrontación dialéctica, de toma de consideración reflexionadas, por lo menos despois de ter un primeiro borrador. Non se fixo nada disto, presentouxenos un texto que tiña iso sí o aval da comisión promotora. Por lo tanto, o texto resultante non nos gusta na súa textualidade. Iso sí, queremos manifestar que non nos imos opoñar, desde logo, a consideración formulada pola comisión promotora que estaba de acordo co texto que estaban negociando ou negociaran co Partido Popular. Mas tal como está redactado, lóxicamente o texto non recolle a textualidade exacta das nosas enmendas. Ainda así, si consideramos que figura recollido o espírito, o fundamento das nosas enmendas, que eran a idea de recoñecemento, de reciprocidade de Galicia na lusofonía e da lusofonía en Galicia. Non obstante, outros aspectos que xa denunciamos na comisión non quedan ben tratados, quedan diluídos. E cando non, quedan sen carácter vinculante ou garantista, que é o que debe ter unha lei. E sobre todo no que se refire aos tempos para incorporar o ensino da lingua portuguesa nos centros educativos galegos e sobre todo o carácter de que incluso se teña en conta os méritos do recoñecemento da lingua portuguesa con nos, para o concurso de traslados, por exemplo. Algo que se dixo que era imposible, nos entendemos que era unha confusión que tiña o Partido Popular nese momento. Saudamos, efectivamente, xa se comentou a emenda que achegou o Partido Socialista de que exista o compromiso de presentar un informe anual e nos agardamos, como xa comentou a compañera do Bloque Nacionalista Galego, que isto vaya adiante. É dicir, necesitamos que a lusofonía sexa unha realidade e non ser unha realidade para a lusofonía. E necesitamos, desde logo, non quedar atrás de Extremadura ou Andalucía no aspecto concreto do ensino da lingua portuguesa nos centros educativos galegos. Por tanto, saudar a Iniciativa Legislativa Popular, saudar que se chegara a un texto de consenso, cando menos, coa comisión promotora e coas forzas aquí presentes,
de aquella manera, como xa dixen antes, desde logo agardamos que o Partido Popular, unha vez esta iniciativa sexa un proxecto de lei xa real e aprobado por unanimidade da Cámara, agardemos, pois que non poñan pedras no camiño para que sexa real e claro. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.